Estamos quecendo aquí fora, vai comenzar o partido ás 5 da tarde na Lomba en Areas. Ven un Berín tocado, ¿no? Tocado por ese 2-7 ante o Lalín, e un Lalín que non cede, cuidado co Lalín, acaba de gañar o Barco, acaba de eliminar outro equipo bastante tocado, en 15 días, ¿no? Un Berín, un Barco, parece que lle tomou a medida. Nos quizás o día do 2-7 estaba pensando a xente máis no Entroido, estaba, sí, estaba, porque un Berín, sabes, co Entroido, sí, sí, a todo a festa momento, popular horas, claro, si entendes, porque eras ou non a xente, non sei, para non que me había que mirar en concentrar os xogadores, pero creo que é igual. Un Berín que hoxe chega aquí a enfrentarse a un dos gallitos de arriba, un equipo que baixou da terceira, é un equipo que quere gañar esta tarde porque está pendiente das gallandas de Gondomar, que pode poñerse primeiro. Bueno, Berín ven a intentar ganar o partido, a pesar do 2-7, do que digan por aí e tal, vimos aquí a ganar. Estou vendo que os xogadores están chegando en coche particular, ¿no? A crise fai mella, ¿no? Claro, sí, vamos, xa fomos a Atios tamén en coche, e hai polo menos 4 viaxes para a segunda volta tamén en coche, non hai pasta. Bueno, pois veña, deixixámoslle sorte aquí na Lomba, graciñas por esas verbas. Veña, gracias. Para comer ben e mellor, Churrasquería Merendero Vilafría. En Atios, cos mellores viños da zona. Reservas no 671 607 421. En Atios Vilafría, o merendero. Patrocina o noso fútbol.